Estamos nun momento, estes días dixen moitas veces, estamos nun momento máis importante, penso que da historia de Galicia desde fai 30 anos. E penso que xa é o momento de decir basta xa. Penso que xa está ben de despois de 30 anos seguir sempre os mesmos alternándose na política gallega. Penso que chegou o momento de ainda que é un partido novo, que somos un partido que fai uns días fixemos 5 anos, creo que chegou un momento de verdade, como me decía fai pouco un veciño, a ver se arreglades esta desfeita. Nos últimos 8 anos creo que non se pudo desfacer máis. Cando vexo a afectados das por exemplo, das caixas, das preferentes, síntome moi mal, síntome que hai moita xente afectada, moita xente a que se lle roubou, e lamentablemente os cómplices de todo aquilo pois agora preséntanse como salvadores da patria. É dicir, parece que o importante é a patria, o importante é a terra e non as persoas. Non somos un partido de persoas, e dende logo, cando esteamos aí, cando esteamos no Parlamento, quero deixar claro que nós non vamos a facer o paripé de investigacións que non sirven absolutamente para nada. Chegaremos a donde teñamos que chegar, como xa fixamos con Banque, como todos sabedes, que chegamos ao xulgado e ali, cando saia, pagará cada un o que teña que pagar. Aquí faremos exactamente o mesmo. Cando esteamos ali, todos terán que pagar polo que fixeron, e dende logo o máis importante, porque hoxe notei no o señor Feijóo en Onda Cero que tiña certas dúbidas de a ver quen devolveu o diñeiro. Pois mire, é moi fácil. O diñeiro teno que devolver sinceramente quen o levou. Non hai máis. Os que o levaron teno que voltar a traer. Temos que cambiar moitas cousas, e eu penso que este é o momento. Os cidadáns de Galicia, e iso faremoslo durante 15 días, xa sei que temos que apretar moito, pero temos un bo equipo, tenemos que ir, porque nós, lóxicamente, cartos non temos, tenemos que ir porta a porta, pero lle diremos realmente a xente que, aínda que é no século XXI, diremoslle, sodes libres. Pero son libres non como no feito de ser a liberdade, non, son libres para elixir. E chegou un momento de que ten que elixir, porque realmente eles a veces non se dan conta de que son os que deciden. E como sempre decimos nós, e eu lle digo a moita xente, mire, isto trátase moi sinxelo. Vostede é o meu xefe e está facendo un contrato comigo. Vostede decide o que ten que facer. Eu teño que traballar, e se realmente nos próximos 4 anos eu non cumprín a expectativa que vostede depositou en min, pois só ten que facer unha cousa, romper ese contrato. Nada máis, e temos que dar a entender a xente que non fai falta seguir votando sempre o mesmo, que sigan sempre os mesmos, non. Podemos mudar, podemos cambiar isto, e chegou o momento de facelo. Penso que as persoas ten que tomar consciencia de que eles son verdadeiramente os protagonistas desto, do presente e do futuro, porque sempre falamos do futuro dos nosos fillos, pero que se non decidimos o presente, realmente é que non vamos a ter futuro. Eu animo a xente que tome conciencia deso e que o día 21 decida, pero decida en conciencia, non como di moitos, non pasa nada, vos vades a ter o voto do cabreado, non. Que facan conciencia do que van facer, porque realmente é moi serio o que temos nas nosas mans. E que non voten cabreados, que non voten en contra de un nin contra de outro, que voten a favor das familias, a favor da xente, a favor deles mesmos, que sean un pouco egoístas, que voten a favor deles, non a favor dos políticos. Eu non necesito arreglar a miña vida, porque a miña vida xa está arranxada, pero por eso dei o paso e quixen ir un pouco máis aló, quixen ir arreglar os problemas dos demais. Eu teño os meus particulares, pero eu a miña vida a laboral, a económica, está solucionada. Sí, sei, a veces din, eres un carteiro. Sí, son un carteiro, pero espero ir ali e mudar todo aquilo. Eu quero chegar ao Parlamento e realmente, porque vexo a necesidade de abrir as portas e de ventilar. Moitos agora falan de rexeneración democrática. Hai moita xente que di, que será iso de rexeneración democrática? Pois é moi sinxelo. Coller un cubo, botarlle a lexía, botarlle auga e limpar. Iso é o que quero facer a Xunta, ir ali a limpar a desfeita que levan 30 anos facendo esta xente, e lamentablemente desde fai 8 anos moito máis. Temos que cambiar iso, e vámoslo a facer. En UPyD vámoslo a facer.
en este intre, dado ahora que é, non podo pedir aínda nada. Eu pido ya xente que faga este xesto, pero que o faga en conciencia, con bondade de cambiar. Temos que cambiar esta desfeita que nos fixeron moitos que andan por aquí. Vámoslo facer. Coa forza de todos, vámoslo facer. Moitas gracias.